autor de esta pregunta, tenga palabra, señor Fajardo. Bueno, la verdad es que una vez más tengo que lamentar ese tono de distancia con un problema social de primera orden como si no aconteciese en este país. Y sobre todo, con esa retirada de las 12 medidas, que son tantas medidas que usted, cada vez que comparece aquí, igual que cuando comparece el PP en el pleno, repite las medidas que son 12, pero en la propia comparecencia repite varias medidas varias veces, como fixo ustedes aquí. Repetió 3 veces o convenio JVS con Cellos para parecer que hay más medidas, pero la idea es que no existen medidas. Y si existen las medidas, me gustaría que concretase las cifras de achegada de cada una de las medidas. O programa Real Oxo, ¿cantas familias realoxadas? O programa Reconduce, ¿cantas familias atendidas? 200.000 familias con necesidades, no conxunto de todos os anos, 7.000 familias atendidas. Ese é o balance que vostedes presentan, un balance lamentable. Pero se falamos de os orzamentos para que sean medidas creíbles, llevo a dar un dato que é irrefutable. No 2009, o programa para acceso a vivenda da Xunta de Galicia contaba con un orzamento de 108 millóns de euros. No 2016, 14,8. 95 millóns de menos adicados a utilizar para que as familias poden acceder ás súas vivendas. Vostedes teñen moitos programas, moitos convenios, que casi todos eles falan de burocracia de como defenderme ante unha injusticia daqueles que provocaron a crise. Pero en ningún caso falan de garantizar o dereito ou, por exemplo, de darlle cobertura suficiente ás familias, porque o que non dicen, por exemplo, dos bonos aluguer é que moitas familias non os reciben porque unha das cláusulas do bono aluguer é que non teña ninguna débeda que a administración. E as familias que perden a súa casa, moitas veces, o último que fan é deixar de pagar a súa casa e a veces deixaron de pagar o imposto do Concello, o imposto da Xunta e, por tanto, non poden acceder a ese bono ou non poden acceder a algunhas das axudas por esas cuestións. É a pescadilla que se morde a cola. Pero que xa é indecente é que vostede me defenda aquí a coordinación entre os concellos. Se vostede conmigo ven mañán, lle dou a elexir calquera concello de Galicia aos servicios sociais con unha familia en risco de execución hipotecaria e me diga onde está a información concreta de cada unha destas axudas. Se non hai proactividade por parte das familias, por parte dos colectivos de acompañamentos desafiuzados, dende os colectivos de traballadores sociais, non teñen a información concreta porque vostedes son incapaces de coordinar o que vostede dice aquí que fan. É falso que exista esa información. E nos, é verdade, pedimos os datos concretos no 2012 e desde 2012 hasta ahora teñimos interés os datos porque vostedes non teñen interés en que se coñezan. E pedimos coordinación e pedimos publicidade das axudas que existen porque non hai ninguna súa guía unificada donde unha familia sepa a donde ten que acudir e que ten que facer para acceder a cada unha desas axudas. É un mare magnum de pouca proactividade que fai que moitas familias teñan que desistir e se non hai alguén que lles bote unha man non chegan a ningún tipo de solución. Por que? Porque non hai acompañamentos no primeiro lugar, non hai proactividade, ten que ser a familia que chega a ese momento e en moitos casos son as organizacións que están axudando as persoas en esa situación. Por certo, asociacións que son perseguidas por vostedes. A lei Mordaza para que se fixo? Para culpabilizar e perseguir aos que fixeron a estafa hipotecaria e nos mandaron a todos a ruína? Non. Se fai para mandar, por exemplo, á cárcel as persoas que impiden os financiamentos. Ou, por exemplo, para que un señor de 80 anos teña que pagar unha multa de casi 1.000 euros simplemente por ir á porta dunha casa e dicir que non votaron a familia. Esa é a realidade dos seus datos. Eu lle pido datos que me concrete. Familias atendidas en cada un deses 12 programas. Solucións dadas en concreto. 200.000 familias sen esa necesidade. Deme os datos, por favor. Gracias, señor Fajardo. Para rematar este asunto, tenga palabra...